Este é o noso tradicional concerto do Apóstolo, como noso agasallo para todos vós. Este ano, algo realmente moi especial. Por favor, temos a benvida á nosa querida amiga Uxía. Teño unha casiña branca na mariña entre os loureiros. Teño amores, teño barca e estou vivindo no ceo. Ai la lelo, ai la la lo. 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 E adiós a miña casiña, portelo do meu quinteiro, auga da miña fontiña, sombra do meu laranxeiro. Ai la lelo, ai la la lo. Ai la lelo, ai la la lo. Ai la lelo. Moitísimas grazas. Moi boa noite, Compostela. É un placer cantar como convidada deste concerto tan especial das Festas do Apóstolo, o tradicional concerto da Real Filarmonía. E ademais nesta cidade que adoro e nesta praza maravillosa. Así que só podo dicir que é un soño, que queremos que sexa unha noite fermosa, <laughs> como dicía Paul Daniel, que é un director maravilloso, e tamén disfrutade destas pezas, algunhas tradicionais, outras de autor. Así que, bueno, os arranxos son de unha muller incríbel, chámase Zeltia Montes, hoxe non pode estar aquí, vive en Los Ángeles, aínda que é de orixe galega. Un aplauso enorme para ela, por favor. E nada, agardemos que disfrutedes moitísimo. Imos facer, despois do noso Alalá das Mariñas, un tema tradicional, o ramo verde. Vou convidar a dous músicos que me acompañan habitualmente, que quero moito, que esta noite tiñan que estar aquí naturalmente. Así que preséntovos a Santi Cribeiro no acordeón e a Isaac Palacín na percusión. Teño un mozo moi xeitoso que aínda vosotras non tendes, e nas forzas como un toxo, e na alma un ramo verde. Dime, ramo verde, onde vas rondar? Que se vas de ronda quérote atopar. O amor que ha de ser meu ha de ter a man lixeira, terá de coller a rosa sen habana na roseira. Dime, ramo verde, onde vas rondar? Que se vas de ronda quérote atopar. Como queres que te queira e que che teña afición, Se outro paxariño voa dentro do teu corazón? Dime, ramo verde, onde vas rondar? Que se vas de ronda quérote atopar. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Imos facer un tema que é un poema de Luís de Camões con música dun grande home moi querido aquí na nosa terra. El dicía que era a súa patria espiritual, a súa segunda terra, Zeca Afonso. Verdes son os campos. E vou convidar a unha muller que ten os ollos non verdes, azuis, e un corazón de ouro, unha gaiteira maravillosa, e a miña irmá pequena, Raquel Domínguez. E eu das lembranzas do meu coração. Verdes são os campos Raquel. E seguimos este ano, é o ano o centenario da morte de Chané. E faremos agora unha versión dun dos temas máis fermosos e máis coñecidos da nosa música, un clásico sobre un poema de Curros Enríquez. E quería dedicalo de todo corazón a toda a comunidade galega de emigración, a todas as mulleres e homes que viviron e morreron fóra do seu país e aínda os que hoxe en día o fan fóra. Un clásico que ide recoñecer enseguida. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba entre golas os desdéns dun ingrato galán. E a coitada entre queixas decía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben. E os seus ecos de malenconía camiñaban nas alas do vento, e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe dela, de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado camiño da América, vai o probe infeliz amador. E o mirar as xentís anduriñas cara a terra que deixa cruzar, quen pudera dar volta pensaba, quen pudera convosco voar. Mais as aves e o buque fuxía, sen oír seus amargos lamentos. Soi os ventos repetía, quen pudera convosco voar. Noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza en vos hai, pros que viron chorar unha nena, pros que viron un barco marchar. Dun amor celestial verdadeiro quedou soio de bágoas a proba. Ai, que noite, eh? Unha noite bonita. Quero convidar novamente ao palco os músicos que me acompañan sempre. E aquí, aínda non o tiña presentado, el un brasilego, xa non é nin siquera nin brasileiro nin galego, é un brasilego na dirección musical dos meus concertos habituais, Serxio Tanus, Santi Cribeiro, Isaac Palacín. Compostela. Compostela é unha Galiza imaxinaria. E Compostela non pode entenderse sen un home fundamental aquí nesta cidade, Fran Pérez Narf. Un creador xenial, un creador xenial que segue a sementar sabiduría e música polas rúas de Compostela e polas noites máxicas tamén desta cidade. Así que está hoxe aquí, está especialmente presente. Vou cantar unha preciosa música súa sobre un poema de Rosalía de Castro. Escoitádeo porque é unha auténtica maravilla escoitar unha vez máis, sempre no noso corazón, a Fran Pérez Narf. Querémoste. Cal olido de rosas que sae de entre o ramaxe nunha mañá de maio. Hai amores suaves que nin da vir se sinte, nin se ve cando entrare. Pola mimosa porta que o corazón lles abre de ser. Cal se abre no agosto a flor, orballo da tarde. E sen rumor, nin queixa, nin choros, nin cantares, brandos así e saudosos, cal alentar dos ánxeles en nós encarnan puros. Corren coa nosa sangre o sermo reverdece. Do esprito onde morare. Busca estes amores. Buscas si tes quen chos poida dar, que estes son soios que duran nesta vida de pasaxe, que estes son soios que duran nesta vida de pasaxe. Santi Cribeiro, Serxio Thanos, Isaac Palacín. E esta maravillosa Real Filarmonía. Moitas grazas a todas e a todos, porque foron uns días de ensaios moi intensos, pero moi bonitos, moi interesantes. E imos homenaxear agora a outro dos nosos grandes poetas, a Uxío Novoneyra, do Courel e de Compostela tamén. Serxio Thanos mais eu fixemos unha música sobre un poema inédito que é un canto á resistencia dun pobo. Así que poderán vir ventos e marés, pero o Penedo sigue chantado, o Penedo sigue en pé. Celebrámolo. Así o dicía Novoneyra, gravaremos un disco próximamente sobre poemas del. E agora pois imos facer os alalás encadeados con arranxo poderoso de Celtia Montes para esta maravillosa orquestra. Adiante, Pol. Real Filarmonía de Galicia. Paul Daniel. Moitas grazas. Imos despedirnos facendo un tema tradicional que ten moito que ver con Compostela. Moito se cantou aquí nesta cidade. Aprendina das Leilía. E hoxe vou chamar a unhas mulleres moi poderosas. Son tres, pero fan como por 300. Chámanse Tanxugueiras. Imos despedirnos todo o mundo cantando, vale? A ver se a sabedes, eu creo que sí. Con Daniel Real Filarmonía de Galicia. Moitísimas grazas. Todos os músicos ao escenario. Esta sí que é a última, é unha peza tan popular, todo o mundo a canta, así que acompañádenos, por favor, a cantala, vale? Para despedir esta noite maravillosa. Que viva Compostela, as festas e a música e a Real Filarmonía. Paul Daniel, Tanxugueiras. Moitísimas grazas. Santi Cribeiro, Sergio Tanus, Isaac Palacín. Moitas grazas. Imos despedirnos e cantamos ben forte. Se podes acompañarnos polo menos no retrouso, vale? A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira, A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira, descalciña pola area, parece unha rianxeira. Descalciña pola area, parece unha rianxeira. A Virxe de Guadalupe, quen a fixo moreniña? A Virxe de Guadalupe, quen a fixo moreniña? Foi un raiño de sol que entrou pola ventaniña. Foi un raiño de sol que entrou pola ventaniña. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vaias, rianxeira, que te vas a quedar. Imos dar a despedida con rosas e.